Bueno, pois mentras Ariadna pon aí a... Bueno, vos presento. A última persoa que intervén vai ser a Ariadna Silva, que algún seguro que a coñecedes, é artista e cineasta. Vou vos dar unha pequena biografía, así para ser máis xustos e precisos. É artista e cineasta, pois é unha sólida formación académica, sendo graduada en Comunicación Audiovisual pola Universidade de Cataluña, é poseedora dun máster en Fotografía Artística e Documental pola Escola TAI e outro en Servizos Culturais pola Universidade de Santiago de Compostela. Ten importantes recoñecementos como o Premio de Galicia Contemporánea no 2023, do Festival Intersección, o certamen Mocidade Crea Fotografía no 2019 e a Bolsa Albarracín no 2018. A súa proxección internacional reflíctese na súa condución de finalista do Premio Internacional Emerxentes de Braga e a súa selección para o prestixioso Canon Student Program en Perpiñán. Na faceta expositiva destacan as mostras individuais no Festival Off de Foto España e na Galería Melisa Marimón, que traballa con a galería, que é de Ourense a galería, alén de participar en exhibicións colectivas en institución como Centro, Fundación Lisoeane ou a Cidade de Cultura. A súa obra forma parte de coleccións públicas como o CEGAC, Centro de Arte Fundación María José Jové. Como autora e editora, destacar os fotolibros Fillos do Vento, que seguro que os falará a continuación, ou Friccións. E no ámbito cinematográfico, foi galardoada co premio a mellor dirección de curtametraxe documental nos premios CREA, e as súas obras percorren festivais de renome como os de Xixón, Cine Europa, Cortocircuito e Cannes. E seguramente moitos coñecedes que neste 2026 ven de promocionar e recibir uns cantos premios por unha longometraxe que se chama 360 curvas, feito pola Fonsagrada, que dirixe xunto a Alejandro Gándara. E, bueno, xa vos deixo con ela para que nos conte o que ela quere. Bueno, deu o tempo xusto para que preparase todo. Que tal? Boa tarde. Bueno, moitísimas grazas ao Consello de Cultura Galega, en especial a Rosendo e a Edu polo convite, e tamén grazas a Do Picho por ceder o espazo para esta xornada, que a verdade é que estou abrallada co espazo, é unha maravilla. E bueno, non sei canto tempo hai, por saber máis ou menos, se teño que ir máis ou menos rápido, porque teño bastante cousa, pero bueno, se non xa me indicades, non? Vale. Bueno, pois, son Ariadna, son fotógrafa e cineasta. Eu vos ensinar hoxe sobre todo o meu traballo fotográfico, porque, bueno, que sí que é verdade que é o que máis veño facendo ao longo de todos estes anos. Bueno, realmente eu tanto a fotografía como o audiovisual pois interpretoas como ferramentas de pensamento crítico e parto sempre de aí, non? Especialmente a fotografía sempre me axudou a ter os pés na terra e ser consciente do que hai ao meu redor, tamén por un xesto de ancorar a mirada cara ao contexto máis próximo, non? Entón, interésame traballar con temas de interese social, sobre todo, non? Que teñen que ver co medio ambiente, coa paisaxe, coas paisaxes humanas, coas paisaxes naturais, coa memoria, co territorio, non? En algúns casos tamén con certo vínculo autobiográfico. Creo que sempre hai algo de autobiografía nos meus traballos, sobre todo fotográficos, non? E sempre intento, bueno, pois parto dunha mirada que é unha mirada tamén observadora e pausada, non? E moitas veces moi próxima á contemplación. E tamén unha mirada íntima e cunha estética bastante lírica, non? E fragmentada, que gústame como traballar un pouco nesa órbita da poética da imaxe, non? Entón, bueno, os resultados dos meus traballos son algúns de corte conceptual e gústame fuxir bastante da evidencia. En lugar de evidenciar ou de mostrar o explícito, busco máis a suxerencia e a reconstrucción, non? E en algúns casos incluso unha metodoloxía próxima ao ensaio visual, aínda que sempre parta de temas de carácter documental, non?
E, bueno, este xeito de traballar creo que tamén un reflexo dunha forma de ser que eu, pois, bueno, son unha persoa bastante introvertida, observadora, non? E moi meticulosa e rigurosa. Eso, pois, creo que tamén é unha cousa que traslado, pois, a todo o corpus fotográfico que levo facendo. E poño estas dúas fotos aquí tamén un pouco, pois, para falar pois, bueno, dun punto de partida, non? Pois estas son eu con 14 anos. Esta é unha foto que fixen máis ou menos con esa idade. É unha forma, pois, tamén bueno, de ter presente esa, digamos, esa fixación pola paisaxe, polo territorio que sempre estivo xa desde os meus inicios, e que este, de feito, é unha foto que fixen no Couto de Xirimbao, que é no río Ulla, moi preto da estrada, ou son da estrada. É un sitio que adoito volver moitas veces, é como, non sei, un lugar que de algún xeito me sitúa, como unha especie de reseteo, non sei. E teñolle como, bueno, especial cariño a esta foto, porque tamén como, bueno, parece como que levo, pois, 15 anos un pouco nesa tesitura, non? E, bueno, hoxe vou falar de varios traballos, como xa estamos un pouco ao final da tarde, vou intentar ser un pouco máis dinámica. En lugar de proxectar simplemente fotos, trouxen os fotolibros para que os podades ver. Ahora, bueno, vou seguir pasando, vale? Así traballo por traballo, porque este é Fillos do Vento. Esta é a miña copia, entón, tede cuidado a manixalo, que aparte está un pouco xa aí... Pero, bueno, vou vos explicar así un pouquiño. Fillos do Vento, pois, é o primeiro proxecto fotográfico que fixen, que, pois, sobre a rapa das vestas de Sabucedo, un traballo de corte bastante documental, non? Iniciei no ano 2015, estiven ata 2017 facendo fotos. E para que non coñeza a rapa das vestas, que imagino que, pois, vos sonará, non? Hai moitas rapas que se celebran en Galicia, pero a que se fai en Sabucedo é a máis coñecida a nivel mediático, e ten tamén, pois, certo carácter ancestral, porque, bueno, a orixe é máis ou menos incerta, pero hai como un consenso de situala, pois, bueno, nunha orixe un pouco lendaria, a través da lenda das vellas, que se lle coñece, non? Que eran dúas señoras de Sabucedo que durante unha peste que houbo, non recordo o século exactamente, non sei se 15 ou 16, queda un pouco aí ese intervalo de tempo, pero fora, pois, bueno, unha peste que tivera moita mortandade na zona, e estas señoras, pois, ofreceron varios cabalos ao santo, ao Lourenzo, pois un pouco como esa ofrenda, pois, para intentar librarse desa peste. Finalmente libráronse, e despois esos cabalos, pois, soltáronos ao monte, e foi como pouco a pouco se foron reproducindo e poboando, pois, todos os montes da zona, non? Que comprende, pois, bueno, os concellos da Estrada, Campo Lameiro, Cerde do Cotobade, bueno, pois, toda un pouco a comarca de Terra de Montes, non? E, bueno, Fillos do Vento, pois, eso, é un proxecto, pois, que ten, sobre todo, un punto de vista subxetivo, bastante sensorial, que, sobre todo, ídelo apreciar bastante no fotolibro, non? É un libro obxecto, bueno, despois falo un pouco máis sobre el. E o proxecto, pois, está dividido en dos capítulos, que no fotolibro está moi claros, non? O primeiro capítulo titúlase Xento a Monte, que, pois, centrase na parte da recollida das vestas dos cabalos salvaxes, non? Para trasladarlos a Sabucedo. En cada inicio de capítulo incluímos, aí no libro tamén ídelo ver, un par de definicións que recollimos do mini diccionario da rapa das vestas de Sabucedo, que é o léxico propio da zona. Entón, era unha maneira tamén de ampliar contexto máis alá do fotográfico, incluir, pois, bueno, tamén esta parte do patrimonio inmaterial, non? Que é moi interesante, moi enriquecedor para o proxecto. Entón, pois, bueno, esta primeira parte céntrase no que é o monte en sí, e que coincide, pois, o primeiro día da rapa, que de feito é a semana que ven, sempre coincide o primeiro fin de semana de xullo. E son fotos, pois, bueno, nas que casi nin hai cabalos, que era unha cousa que incluso eu tiña como un pouco a idea de evitar
saísen... Bueno, son como escenas así como un pouco etéreas, non? Tamén é verdade que o ano no que fixen todas estas fotos houve moita néboa e estéticamente era o que buscaba, e tiven a sorte, non? De que ese ano pois houbera... Bueno, a sorte para min, pero a faena para buscar os cabalos, non? Pero... E despois está o segundo capítulo, que son titúlase Aloitadores, que xa é pois centrado na parte do que é a rapa en sí, no curro, non? De cando levan os cabalos a rapalos ao curro. E esta parte en branco e negro, e antes de que alguén me pregunte, non? Porque, bueno, xa vistes que aquí era todo cor, non? E aquí en branco e negro, pois é unha decisión, sobre todo, para evitar cores bastante intrusas, porque os aloitadores, que son estas as persoas que se dedican a rapa, pois, bueno, levan así normalmente camisetas como moi con cores moi vistosas e non me interesaba en absoluto que eso aparecese. Tamén para outorgarlle certo carácter atemporal, non? E polo tema das texturas, pois, bueno, vou moito ao detalle, como incluso intentando buscar algo de silencio nunha celebración, que non sei se algunha vez estivestes, pero é como moi ruidosa, hai moitísimo estímulo, para os cabalos tamén é moi estresante ese momento, e foi un pouco como, digamos, o reto, non? Deste proxecto. Vale, este é o fotolibro que tedes aí, non? Pois, por falaros un pouco máis en profundidade. É unha publicación... Ui, me liai aquí. É unha publicación que fixemos no ano 2018 con Banco Editorial, que é unha editorial que xa está extinta. É unha publicación totalmente artesanal, fixéronse 50 copias solamente, e ten un pouco, pois, bueno, esta estética de libro obxeto, non? Máis cercana ao libro de artista, máis que un fotolibro convencional. Está feita a man, e, bueno, aquí hai varias cousas que falar sobre o libro en sí. A portada está feita cunha tela, non? Que pretende un pouco tamén trasladar pois esa textura como próxima, bueno, como se tocases un cabalo, non? Pois algo desta parte sensorial ao propio libro, e despois que no lombo pois tamén ten crines dos cabalos, non? Que nos deron en Sabucedo. E outra parte do libro que tamén aparece anexa é este QR que aparece aquí, que leva a unha paisaxe sonora que fixen, que inclúe, pois, bueno, a paisaxe sonora máis ou menos coincide co desenvolvemento do libro, non? Da primeira parte do monte, que pois hai sons que gravei malamente co móvil, pero pois algunhas frases que se escoitan por aí, tamén os cabalos trotando, non? E despois a segunda parte, que xa é unha reinterpretación dunha muiñeira do Cañizo, que, bueno, que foi un arranxo de Manu, que é a miña parella que está aí, que é violinista. Se queredes escoitala, mira, podedes, se queredes coller o QR, incluso escoitádalo noutro momento ou así, senón na miña web tamén podedes ver o pase de páxinas co libro e a paisaxe sonora. Esta foi, bueno, a exposición que fixemos no espazo que tiña Banco Editorial na Coruña. E nada, que a verdade é que este proxecto, pois, bueno, foi un pouco o meu primeiro proxecto fotográfico, porque a nivel de difusión foi o que tivo máis formatos, non? Formato expositivo, formato editorial, entón sí que podo considerar como un proxecto xa de corte, bueno, digamos, unha metodoloxía profesional nese sentido. E tamén foi, pois, un reto, non? De tratar algo que tiña tan cerca como é a rapa, que ao final estaba como, bueno, cansada de ir dela, pero ao final intentar verla con outra ollada, tamén despoxada digamos, do relato mediático, non? Da espectacularidade, que ao final é unha cousa inevitable, porque a rapa hoxe en día pois é un espectáculo, non? E foi tamén, pois, bueno, unha maneira de facer un exercicio de estilo, de practicar, e de ir, pois, bueno, pois atopando un pouco esa mirada, de poñendo en orde, pois, moitas cousas que tiña aí xa, que viña como un pouco de xeito intuitivo, non? En relación co que vos dicía antes. Este traballo fixeno cando tiña 18, 20 anos, o sea que
Ahora teño 29, vamos, que tampouco fai tanto, pero claro, son moitos anos xa facendo fotos e teño moito cariño este proxecto por iso, porque é un pouco como inicio, non? E chegamos á cartografía do esquecemento, que isto xa foi un proxecto máis amplo ao longo de varios anos. Vou facer o mesmo, vou pasar por aí a maqueta. Isto está sin publicar, o sea, fago chamamento a editoriais desde aquí. Xa tes experiencia en que che intentaran solicitar algún proxecto, así que... Sí, ti sabes, sí. Algo sona. Sí. Bueno, a ver, hai editoriais que están interesadas, o que pasa que non hai cartos, ese é o problema tamén, entón, pero, bueno, o tema do fotolibro, eso dá para outra charla, para outras xornadas. Pero, bueno, que a maqueta está moi chula, foi deseñada por Alberto Carballido, que é de Nova Garda, e, bueno, xalá algún día se poida publicar, hai cousas mellorables desta maqueta, é unha primeira proba. Pero, bueno, que está ben tamén que o vexades como parte do proceso, que sempre está mellor ver as fotos aí, que ao final estou agora pasándoas aquí, pero non é mellor velas en papel, desde logo. Cartografía do esquecemento pois é un proxecto máis de longo prazo no que me centro en falar da deforestación e da destrucción dos ecosistemas, non? En este caso, pois, sinalando a industria do eucalipto e os incendios como axentes destrutores do medio natural galego. É unha mirada crítica, pero tamén ten certa carga de responsabilidade por vínculos familiares coa industria do eucalipto, que máis adiante, xa vos ensinarei unha parte do arquivo que está aí incluída. Este proxecto tamén tivo un punto de inicio moi concreto, que foi a vaga de lumes que houve en outubro de 2017. E para mí, foi moi impactante a nivel emocional, non? Iso. Foi tamén, unha forma de canalizar a dor, neste caso, de utilizar a fotografía, como para liberar iso, e pouco a pouco, ir construindo este relato que ao principio centrábame solo no tema do incendio, pero creo que é un tema moi complexo, hai moitas cousas. Ao final, todo está relacionado, non? E o tema interesábame eso, como relacionar esta destrucción do medio natural, pero poñendo un pouco en relación o tema do eucalipto e incendio, un pouco un círculo, non? Unha pescadilla que se muerde la cola, non? Neste caso. E visualmente, digamos que como un percorrido, claro, cartográfico, pero ao mesmo tempo é como moi fragmentario, e pasa do verde, digamos que o percorrido iníciase no que é o bosque con especies autóctonas, non? De pasar deste verde que casi como... Esta primeira parte das fotografías ten como certo carácter así tamén onírico, non? É como un pouco unha ensoñación. Hai como especies así moi simbólicas do que é o bosque atlántico, non? Castiñeiros, carballos, bidueiros, ten toda desta parte. E pouco a pouco xa ir introducindo o eucalipto, como ir un pouco saindo desa certa ensoñación, e cada vez aparece o eucalipto dunha forma máis abafante, non? É unha forma tamén, digamos que a través da cor, de pasar do verde máis verde ao negro das cinzas, expresar esa desaparición progresiva, non? A través da paisaxe e da cor. Teño tamén unha peza audiovisual, non a trouxen hoxe, pois non dá tempo, é unha peciña que dura 8 minutos, que podedes ver na miña web, que aí incluo vídeos gravados durante incendios, esta última parte das fotos xa son os incendios en sí, que eu tamén tiña moi claro que quería escapar da presenza do lume de forma explícita, porque aquí é como o incendio a posterior, non? Pero interesábame tamén esta parte do silencio, que agora doume conta que como que o silencio sempre tamén está como moi presente, que tamén sin facer na rapa, non? E ao final, como que o ruido en xeral non me interesa, pero está como esta parte do silencio un pouco tamén certa sensación de loito, pode ser, non? Non sei.
E na peza audiovisual sí que aparece o lume, que é un pouco, fixena tamén intentando, pois, bueno, facer aí un equilibrio entre o fotográfico e o audiovisual. Esta parte é a parte do arquivo, que vos falaba antes, e, bueno, aquí é unha foto na que aparece meu avó, cun, bueno, pois non sei, con compañeiros aí que acababan de cortar este pedazo de eucalipto, que a mí esta foto, o sea, por unha parte gústame, digamos a nivel fotográfico, pero despois pareceme curiosa porque como, bueno, activa así certo imaginario de, non sei, como se fose unha cacería, non sei, como unha cousa así un pouco rara, non? Entón, pois, bueno, aquí metín toda esta parte de bueno, meu avó dedicábase a madeira, tiña un aserradero, pero tamén tiña toda esta parte de compra-venta de eucaliptos e ás veces facía cousas que non debía. Bueno, isto é como unha resposta a unha denuncia por cortar 90 carballos, unha cousa así, sen permiso, unha cousa así, non? Isto todo son anotacións, non? De cousas así de ubicacións, que a nivel gráfico isto interésame moito tamén. Quizás na parte, no fotolibro aí aparece ao final, hai que pensar outra maneira tamén de integralo, non? No formato final do libro, pero gústame que haxa pouca referencia de en plan de por que está isto aquí, non? Que eu penso que por contexto poderse entender un pouco que ten relación co tema das cubicacións así, pero claro, isto flipame, non? Unha servilleta aí, bueno, é que é super de levar o traballo a todos os sitios, non? Esta pois xa é a proposta expositiva que fixemos na Galería Marisa Marimón en novembro de 2021. Esta exposición estivo tamén en Barcelona, estivo en Foto España, no Festival of de Foto España, e tamén estivo en Braga, nos Encontros da Imaxe. Non foi esta exposición concretamente, foi outro tipo de montaxe que estivo en Braga, porque era unha exposición colectiva, e a proposta curatorial foi diferente, pero bueno, sí. Que máis? Vale, chegamos a fricción. Estou indo un pouco rápido, non? Que hora é? Bueno, son as 8:05. Nada, simplemente un pouco para finalizar sobre este proxecto, que ao final un pouco digamos o porqué do título é para facer un mapa do esquecemento, precisamente para previr o seu efecto, non? É dicir, é como combatir a desaparición, sinalar os baleiros, pois, bueno, para encher un pouco ese oco e a través da fotografía, digamos, manter no presente unha cousa que está pois progresivamente desaparecendo. Chegamos a Friccións, que é o último proxecto fotográfico que vos traio. Teño outras cousas en progreso, pero hoxe non vai dar tempo de falar del. Friccións, pois, fixena entre o ano 2022 e 2023, é unha exploración dunha paisaxe, dun acontecemento e dun baleiro na memoria, non? Entón, a través dunha serie de accións que mesturan as accións fotográficas e audiovisuais, pois é unha proposta do meu punto de vista alrededor do desastre do Prestige. Eu o desastre do Prestige tomo como pretexto para afondar nunha subxetividade, ao mesmo tempo pois nun baleiro na memoria, que no meu caso pois débese a que cando se afundiu o Prestige eu tiña 6 anos, entón os recordos que teño son moi vagos, non? Como tampouco teño moi claro ata que punto é recordo ou é parte, digamos, do relato mediático, que eso tamén é interesante, non? Pero entonces esa falta, digamos, como de nitidez, como dunha experiencia concreta, foi un pouco das motivacións por iniciar este proxecto cando se cumplían 20 anos do afundimento do Prestige, que foi no ano 2022, non? Entón, eu sempre traio esta frase do poeta Ismael Ramos, que para min resume perfectamente este sentir, e que creo que é unha cousa tamén xeracional, non? Das persoas que nacimos así a mediados dos anos 90, que di que en 2 décadas o Prestige converteuse nunha conversa de adultos mentre imos na parte de atrás do coche. E resume moi ben todo isto porque
Friccións é tamén un xeito de falar de políticas da memoria e de silencios deliberados, de dicir, pois, de partir tamén da pregunta de por que 20 anos despois do afundimento, a pesar de ter sido a nivel medioambiental un feito gravísimo e foi moi doloroso, non? Tamén a nivel colectivo, un ecocidio pois dos máis terribles que aconteceron en Europa. Eu noto que non hai como unha memoria transmitida, non? Bueno, eu e máis xente, obviamente, que compartimos tamén este parecer. E por iso, digamos, neste caso é un proxecto máis conceptual, máis de ensaio, utilicei a fotografía pois para intentar encher esos valeiros a base dunha reconstrucción dunha memoria. E para iso, pois metodolóxicamente, o que fixen foi percorrer varios puntos da Costa da Morte, o sea, sobre todo centreme na Costa da Morte porque foi a zona máis afectada polo chapapote, cun pouco coa idea de a ver que me atopaba por ali, non? De ir percorrendo, desta idea da prospección, de ir coa cámara e verse pois atopaba algún indicio, algún sinal que activase esa memoria ou que indicase pois que aí algo sucedeu, non? Entón, pois, bueno, as fotos, hai unha primeira parte que son estas fotos das rochas, non, próximas ao mar, no que aparece, pois, bueno, ese horizonte así por detrás dun mar en calma tensa, porque ao final é unha zona da costa como moi brava, moi batida, pero isto tamén é unha cousa moi buscada, porque ao final o que me interesa aquí tamén é o silencio, que falaba antes, non? Outra vez máis o silencio, como ese silencio que tamén proporciona pois un espazo de reflexión, porque aquí tamén, unha vez máis, emprego o branco e negro como un xeito de expresar a temporalidade ou suspensión do tempo, máis ben. Isto é importante porque dese silencio, desa suspensión de tempo, creo que o espazo que favorece pois esta reflexión e que tampouco, digamos, sitúa friccións máis alá dun marco temporal que pode ser máis alá da crónica ou da efeméride, que iso tamén é o que me interesa, non? De prolongalo no espazo e que sirva tamén para, digamos que a descontextualización, que tamén sirva para como un espacio de acollida a moitas miradas e moitas versións, é dicir que é a miña vivencia, pero ao mesmo tempo estas fotos, sexa quen as ve, que moitos de vos seguro que vivistes o Prestige, digamos que tedes unha vivencia moito máis próxima co que teño eu, digamos, a nivel de recordo, non? Pois que sirva tamén un pouco como eso, como espazo de acoller moitas interpretacións. Entón, pois, bueno, estas rochas, non sei se aprece ben aquí. A ver, vou pasar tamén este... Bueno, non, ensino volo despois, que senón... Non sei se aprece moito na pantalla, pero é como que van aparecendo manchas, non? Aquí, pouco a pouco, que estas manchas, pois, bueno, poden ser parte de materia orgánica, que poden ser perfectamente algas ou outros restos orgánicos, ou poden ser chapapote. Entón, tamén está un pouco esa dúbida aí, esa pregunta aberta, que é unha cousa tamén que fixen de forma moi consciente, de integrar esa dúbida, non? Isto foi unha cousa que, de feito, consultei cunha bióloga, non? Se había forma de saber se isto era chapapote ou non, bueno, que había que facer aí un procedimento bastante tedioso, que obviamente non viña ao caso, pero en calquera caso, o feito de que apareza pois unha rocha aí próxima ao mar con estas sombras, estas manchas negras, pois de certa forma pois se activa ese imaginario, non? Bueno, isto xa é como moi evidente, non? Parece incluso aí que lanzaron un bote de pintura, vamos. E despois está toda esta parte do proxecto que xa é como máis, obviamente, descontextualizada. Neste caso, fui recollendo pedriñas nalgúns sitios que son pedras que están manchadas por chapapote. Isto sí que o podo confirmar polo cheiro. O sea, é unha pasada porque moitas delas incluso nun día que facía bastante calor hai zonas nas que
o chavapote hablándose, e está pegañento, o sea, é unha cousa bastante impactante de ver. Entón, bueno, pois a idea de facer esta serie de pedriñas máis pequenas era por unha parte como reinterpretar a paisaxe de algunhas formas que eu vía pois nesa paisaxe, un pouco tamén xogando co imaginario de megalitos, non? Pero a pequena escala. Era tamén pois un xeito tamén de xogar coas escalas das pedras máis grandes, de que pois ao final que afecta a un todo, non? Pois tanto a pequena escala como a gran escala. E despois está esta serie que xa son como máis texturas, máis, bueno, como un pouco xogando tamén coa idea da cicatriz así na paisaxe, vense tamén estas sombras, non? Nas rochas. Isto é un charco de chavapote, toda esta parte. Esta pois foi a proposta expositiva que fixemos tamén na Galería Marisa Marimón en setembro de 2024. Estivo fai pouco en Barcelona e varias destas fotos están agora mesmo expostas no CEGAC, de feito na exposición que se acaba de inaugurar e ya ignorada. Así que eu convido-vos a ir á exposición, que está moi ben, e máis alá diso, creo que tamén un momento bastante oportuno para ir, tamén para reivindicar o CEGAC, que ao final é un espazo de todas e de todos, e tamén para reclamar outros futuros posibles para o museo. E nada, de feito, esas fotos, as fotos que ten o CEGAC, que están na colección do CEGAC, compraronas cando estivo a exposición na Galería Marisa Marimón, hai ano e medio. Estas tres están na exposición, que de feito son fotos moi grandes e que, a ver, se tedes oportunidade de ir porque mola moito velas en persoa, a ver, sen máis alá de que as fixera eu, que están moi ben impresas, sabes? E teñen moito detalle, que eso tamén é unha cousa que está moi buscada, entón é como, bueno, pois está todo moi pensado nese sentido. E tamén teño unha peza audiovisual que non a vou poñer agora, pero se queredes vela está na miña web. E tamén pretende ser un pouco un diálogo entre a imaxe en movimento, a imaxe fixa. Neste caso a peza audiovisual é unha peza de 4 minutos, son 4 planos, e aparece o mar en movimento pero marcha atrás. Entón tamén ten como esta relación coa memoria, cun tempo pasado, non? E tamén, bueno, pois para poñer de manifesto estas friccións, que ao final pois o título do proxecto fai referencia a isto, a unha serie de tensións que exploro nesta serie, que pois por unha parte a tensión entre a alteración natural, non? Co bater das ondas, do vento, e a alteración antrópica, como neste caso pois digamos a pegada que deixou o Prestige na costa. E por outra parte pois as friccións, non? Esas tensións entre memoria e desmemoria, entre pasado e presente tamén. Este é o fanzine que o fotocine que publicamos con a Lauda Negra. Vou volo ensinar así, de primeiras. De feito, prefiro ensinárvolo así porque... Non sei se vedes. Bueno, se non volo paso agora. Son unha selección das fotos pequeniñas, así. E despois un desplegable, que isto ábrese, e aparece esta foto. Nada, isto traballo de Lois da Lauda Negra, que a verdade é que a min flipame este formato por a sinxeleza, que ao final pois cun folio faise isto, non? E bueno, está moi ben. Paso volo aquí, e despois está tamén esta a postaliña, que este é o QR para o vídeo, o sea que tamén, o mesmo que antes, se o queredes ver xa o tedes aquí, e guardádelo aí. Paso volo por aí tamén. Bueno, aí están as imaxes do fanzine. Que
que deste fanzine fixéronse 200 copias e están esgotadas. Agora creo que se vai facer unha reedición de 50, así que non sei cando vai sair, pero está moi ben. Está moi ben todo o que fai a Lauda Negra, de feito. O sea, que recomendoulo moitísimo. E xa para rematar, falarvos tamén brevemente de 360 curvas, que isto xa é unha cousa, pois, bueno, distinta ao resto, pero relacionada tamén, non? É unha longametraxe documental que dirixín xunto a Alejandro Gándara e foi producida pola produtora Rebordelos. E nesta longametraxe, pois, centrámonos na Fonsagrada. Bueno, máis ben, digamos que tomamos o punto... É unha exploración, por unha parte, dunha serie de movilizacións que aconteceron na Fonsagrada a comezos dos anos 90, que se coñecen como as movidas. E foron unhas movilizacións pioneiras contra o desmantelamento rural, contra a perda de servizos básicos e tamén, bueno, por conseguinte, pois, contra o despoboamento do rural, non? E tivemos a sorte de traballar cun arquivo audiovisual tremendo, que é o arquivo de Manuel Fernández, que é fotógrafo da Fonsagrada. E moitas das ameaxas que aparecen na película son inéditas. Sí que é verdade que el fixera unha montaxe de todas estas imaxes, porque ao final é moi interesante esta visión que tiña el, porque ao final era unha parte implicada en primeira persoa nestas movilizacións. Estiveron varios meses pechados no Concello da Fonsagrada, paralizaron toda a actividade municipal, houbo cargas policiais, e todo iso está grabado. Entón, é unha pasada. E foi unha sorte, porque, bueno, máis alá da riqueza a nivel narrativo, a nivel tamén da calidade de estética, da calidade como documento, pois é tamén patrimonio audiovisual. E, de feito, pois, creo que máis alá da película, que ao final a película é un medio para chegar a esta historia, deberíase, creo que, conservar, non sei, de algún xeito. Deixo aí, será o traballo da Filmoteca de Galicia, a ver, pero bueno, nada, que a película parte deste contexto, non? E tamén, digamos que nos servimos deste exercicio de pasado tamén para traelo ao presente. E como a película é un xogo de espellos entre pasado e presente, e tamén que deixa a porta aberta ao futuro, porque tamén hai, bueno, quixemos fuxir esta mirada lánguida bueno, unha mirada lánguida en relación ao rural, senón tamén, bueno, pois deixar un pouco a porta aberta a esperanza, pero ser moi conscientes e realistas bueno, pois de que é moi difícil todo. E a película, pois, bueno, está un pouco nese contexto, non? De falar da Fonsagrada, falar dun sitio moi periférico, non? Nun sentido literal e tamén metafórico, non? Esas 360 curvas, que esas 360 curvas son as que separan a Fonsagrada de Lugo. E tamén, pois, bueno, nos estrenamos a película en xaneiro deste ano, bueno, en salas de cine, perdón. A película estrenouse no Festival de Xixón en novembro do ano pasado, estivo en Cine Europa, estivo tamén no Cormorán, non? Estrenouse en salas de cine en xaneiro. Fixemos, que non sei cantas proxeccións xa, pero máis de 100 probablemente. Estivo moi ben tamén o tema dos coloquios e tal, porque ao final a película xa circulou por toda Galicia, sigue aínda en proxección xa co Ciclo Mestre Mateo, así que se tedes ocasión, porque a Ciclo Mestre Mateo vai por todas as provincias. E aquí en Lugo, creo, vai volver a estar na Fonsagrada, en Vilalba, non sei se en Friol, xa non me acordo, pero como 5 concellos. Se queredes ver na página do Ciclo Mestre Mateo, senón no Instagram da película, que aí iremos actualizando cousas. Pero é moi interesante porque ao final a película é como que fala dunha realidade concreta dun lugar moi concreto que é a Fonsagrada, pero ao mesmo tempo é tamén, pois, bueno, falar do rural en xeral, pois ao final é unha cousa que acontece en moitos sitios de Galicia, pero bueno, coa particularidade desta movilización, desta loita que foron as movidas da Fonsagrada. E bueno, creo que xa mencionou antes Rosendo, pero bueno, tivemos a honra de recibir o Premio Mestre Mateo este ano a mellor documental. E bueno, pois foi un recoñecemento moi bonito para o equipo, para a película, para a xente da Fonsagrada, e tamén, bueno, pois un impulso para que se siga tamén vendo a película, non?
Ahora vou poñer o tráiler. Probamos, sí. A ver. A película non vou la poño, que senón, non saímos de aquí. A ver se se escoita. Sí. Estou hecho un pueblo cuando estaba cheo de xente. He hecho unha merda. Nós que vivimos na montaña, non temos que tínhamos todos esos servicios e ahora porque nos quitan. Eu creo que sí que medramos con esa idea máis ou menos presente de que eres adolescente e sabes que aos 18 te piras. E moitas veces se te paras a analizarlo, sabes que aos 18 te piras para non volver. Pois, a ver, un regaliño tamén para vos, que son unhas postais da película, así que repartid por aí tamén. Isto xa para vos, Os libros devolveremos. Xa non estamos. Bueno, e nada, para remato con esta foto que tamén ao final da película, xusto ao final, que, bueno, rematar cunha pregunta, non? De a Fonsagrada Lugo, 360 curvas atacando, non? Pois atacando todo. E nada máis, moitas grazas. Bueno, xa vos destripei o final, así que agora...